lugar, pois é un rapaz, unha rapaza, pois que nos escriban. E se hai outro lugar, tamén que nos escriban e que nos lo digan, Bueno, hai todos os lugares do mundo, que se vai en contacto con nós, todos os lugares do mundo. Bueno, vamos a ver, Romariz, que estaba falando e non despistábame, non? Que pasa, Romariz? Que estás facendo co público, Romariz? Está aí cunha señora, non sei. Si, que pasa? Que pasou? Que estás aí pedindo o bolso? Que si bolso? Que pasou co bolso? Sabe que pasou? Que eu quería facer hoxe un xogo aí cun bolso de señora. Vale. E claro, vin aquí abaixo, vin tantos bolsos, aquí unhas señoras tan guapas, tan simpáticas. Dicen, a ver, levo 10 minutos convencendo, a ver se algunha das 4 me deixa o bolso, así, por exemplo, este mesmo, pode ser este. Pois era máis simpática. Bueno, pode ser algún destes, aí, vostede mesmo, algún. Este pode ser. Home, pois moitas gracias, home, un aplauso para a señora. Moi ben, señora, así me gusta, moi amable, señora. Sí, señor. Moi amable, ves? Está ben, pero bueno, ahora, sáquenos desa, como se chama vostede? Maruja. Bueno, temos aquí a Maruja, pero eu quero facer unha cousa con o seu bolso, pero eso sí, co que está dentro non. Só quero o bolso de fora, é para que, como as cousas son privadas, eu vou dar a vostede outro bolso que temos aquí. Temos un intercambio, como se pode ver, vostede sale ganando, Claro, o meu é de papel, non? Pero eso sí, é bastante máis grande, Aquí o temos, bueno, se non lle importa, sacamos as cousas dentro, non lle importa. Esa que temos aquí, non lle importa sacalas. Pois veña, metémonos aquí, aguantolle aquí, veña, saque todo aí, pouco a pouco, moi ben. Aí está. Bueno, está ben, son súas, bueno, está ben. No, perfecto, moi ben. Vale. Bueno, que... Aí queda. Sí, é un intercambio bo. Bueno, quedou algo por aquí, nada, non? Non temos nada deste lado. Non temos nada por aquí, moi ben, Maruja, moitas gracias, Maruja, vou para arriba. Que se despida do bolso, Maruja. Bueno, como é mago, malo será. Moi ben, pero bueno, é o bolso de Maruja, pero temos máis cousas, non? Temos unha cousa que é este que temos aquí, que é unha máquina que fixen eu, non? Máquina máxica, que teño que presentala, claro, que podes ver, que fixen un diseño así entre moderno e antigo, se pode ver, e claro, depois máis do tempo, sobre todo a parte de arriba, porque a parte de arriba, e onde vedes, dá voltas. Sí, é a máxica, Esa temos o bolso máis miña máquina, pero hai máis cousas. Vimos aquí, vimos para aquí para atrás, temos máis cousas, como por exemplo, un ovo máis unha cazola, que vou romper aquí con ese estilo que me caracteriza a min, de bo cociñeiro. Aí está. Perfecto. Metimos un pouquiño. Moi ben. Dáseme ben isto. Sí. Maruja, onde estás? Maruja, xa sei o que estás pensando. No, sí, no. Maruja, estás pensando que vou poñer o ovo dentro do bolso. Aquí sí. Pois tes toda a razón. No, sí, poñemos aí vai. Sí, señor, xa está, ala. No, ahora xa sei o que pensados os demais, claro. Vos pensados que iba a poñer o ovo dentro do bolso, claro. Pero sen a cazola, claro, vos pensados que iba a darlle a volta aquí a cazola e vaciar o ovo, pensados eso? Pois tamén tedes razón, me fajo, aí vai, mira. Sí, no, ata arriba e ata abaixo, sí, señor. No, pero hai que aproveitar todo. Non che están os tempos así, espera. No, Maruja, non te preocupes que outro lingua revista. Co ovo, é buísimo para a piel. É como este bolso de piel. No, este valle ben, non ves? Espera. Sí, señor. Non te preocupes, que ademais vai che quedar impermeable cando seque. Si non, que pode chover por riba que dentro non entra ajo, No, pero espera, que temos máis cousas, home, temos máis cousas. Temos tamén isto que temos aí que se chama fariña. Ora sí, vou botar unha pouca fariña, pero isto sí, Se queres que bote unha pouca, sí ou non? Botamos unha pouca? Sí. Ou se bota todo, non se bota nada, non dar con minudencias, home, digo eu. Aquí, sí, botamos pouco a pouco. Agora, peor desto que se mancha onde todo de fariña, non? Pero bueno, que vamos a facer? Pero aquí sí que sabemos que o ovo e a fariña van ben. E mezclan ben. Perfecto. E temos outro ingrediente moi importante, que é este, que é o máis importante de todos, Que é este que temos aquí. E agora sí, a votación popular, Botamos un pouco de leite, sí ou non? Votamos, sí. Oye, Maruja, como te quedan teus veciños, Sí, señor. No, moi ben, hombre, no. Votamos, home, se o din eles, votamos. Ahora sí, teño que votar o susto, que se me paso, isto non vai. Espera, a ver. Pouco a pouco. Espera. Ten que ser así o susto. Espera, sí, que non hai que pasarse, Espera, que non hai que votar susto, que se me paso non vai. Aí vai. Bueno, espera. Xa debe estar cheo, quieto, sí. Aí, non te me movas, non te me movas. Bueno, xa está, creo que xa está todo. Agora cando vou decir para acabar esta máquina. Esta máquina que vedes ali, co bolso de Maruja. Un hai botado ovo, fariña e leite, esta máquina vale para facer
filloas, efectivamente, aí está, sí, señor. Pero é unha máquina máxica, como é máxica, facémolas así, mira, teño que darlle unha volta así ao redor. E ten que aparecer aquí unha filloa. Vai. Déxame ver. Oxe, non, efectivamente, espera. Espera, que cosa se fixo? A ver. Unha filloa, aí está. Aí vai, ten cuidado que queima. Aí vai, colle aí. Sí, señor, moitas gracias, esperai máis, home. Pero como é máxica, se lle damos outra volta así ao redor, ten que aparecer outra filloa. Déxame ver, a ver agora. Sí, señor, hai outra, aquí está. Aí está, é para todos. Aí vai, outra filloa, é lojo. Pero como esta máquina, é tan máxica esta máquina, se que me dalle unha volta, dalle dúas, faz así, unha volta. E agora dúas voltas, resulta que non che fai unha filloa, senón que che fai outra cousa. Que che fai? Pois, oye, un curasán para o desayuno. Aí está, sí, señor. Aí vai, é lojo. Sí, señor. Pero mirade se é máxica, que se me dalle unha volta, nin dúas, senón que lle das tres. Unha, dúas e tres. Xa non che fai nin filloa, nin curasán. Que che fai? Faiche unha magdalena, oye, un pouco de variedad, non? Unha magdalena, aí tes, é lojo. Outra magdalena, sí, señor. Pero mirade como é a máquina, que se lle empeza a dar un montón de voltas así ao redor, pero un montón, resulta que a máquina perde o control, volvese tola e xa non sabe que facer. Outro día empecé a dar voltas así ao redor e apareceu aquí no medio unha ración de pulpo. Non, así non. A ver se hai sorte, a ver agora, deixame ver. Pois non hai pulpo. Non, espera, que é isto? Non é pulpo, pero... Oxe, unha ristra de chourizo. E son dos que pican, que teñen que dar para jarralo, aí tes, é lojo, sí, señor. Oye, Maruja, o que vas a forrar na casa con este bolso, Tirabas aquí unha tienda. Sí, señor. Moi ben, Maruja, vouche dar o teu bolso. Perfecto. Ah, non, espera, que é isto? Non, pero quedou aquí un palillo. O pulpo non veo, pero veo un palillo. Non, pero un palillo, espera, un palillo, pero... Palillo de elefante, polo menos. Oye. Sí, señor, menudo palillo de elefante. Moi ben, oye. Aplauso aquí para o bolso de Maruja. Aplauso para a miña máquina. Aplauso para as filloas. Ese sobra un aplauso, Galloso. Si sobra un aplauso para o mago. Aí está, moitas gracias, amigos. Aí vai, Maruja. Aí tes. Se chego a ter un bolso como de Romarís, monto unha panadería. O bolso non, pero a máquina ainda podemos coller antes de que a leve, non? Pois veña. Só hai no que patentar esa máquina. Montamos unha panadería e unha charcutería, Galloso. Que bárbaro, que bárbaro. A ver, mañá... No, o domingo, atención. Domingo 5 da tarde, Meaño. Festival de bandas de música.